os alumnos e alumnas de cuarto representarán a obra de teatro El secuestro de Papá Noel, unha adaptación da obra galega. Pregamos silencio para escoitar aos nosos compañeiros e compañeiras. Un gran aplauso. Non vale, conta ben, sempre igual, és un trampulleiro. Non vos imaginades do que me acabo de enterar. Secuestraron a Papá Noel, levárono e non sabemos onde está. Está de broma. Entón, miraremos en Nadal, en sen agasallo. Eu quero os meus patins e a miña cardiña de cartón. Fran, non señas caprichoso. Non te das conta do grave que é isto? Temos que encontrar a Papá Noel. Iso é imposible, nunca atoparedes a Papá Noel. Ai, que ben, que bala. O mago é Brancadabra Cascarrabias. Onde está Papá Noel? Cal deles? Multipliquemos. Que ben mo pasei. Hai miles, millóns de Papás Noel. Miles, millóns, eu non sei contar ata 100. Eu ata 20. Pensou un é o verdadeiro. Cal será? Asomademos ao bar, a ver se atopades. Papá Noel! Polas barbas do meu bisavó. É por da miña tataravó. Tataravó. 1, 2, 3, 10, 20. Caramba, Fli, non pensarás contalos todos. Hai que te escudar, cal é o verdadeiro? Quen é Papá Noel? Si é posible pescudalo. Un momento, a ver, Papá Noel ten a barba branca. Quen ten barba branca? Deixa de contar, Fli. E Papá Noel ten o gorro vermello. Quen ten un Papá Noel con gorro vermello? Non, ti non, tía. Xa non sei que máis ten Papá Noel. Ainda hai moitos. Papá Noel, ten un nariz vermello. Bravo, Flo, dices no nariz. Digo, no cravo. Quen ten un Papá Noel con nariz vermello? Levántasela. E Papá Noel ten os ollos azuis. Que Papá Noel ten os ollos azuis? Ai, non. Aquí falla. Xa sei o que fai, xa o sei. Hai que fazer a pregunta. Xa verás. Que Papá Noel ten o nariz vermello, o gorro vermello, os ollos azuis e a barba vermella. Ai, que digo, e a barba branca. Papá Noel, ese tipo de barba branca e barriga voluminosa que vai nunha zorra. É
Que a crise económica esta non lle dou pagada a gasolina aos renos, que como credes que vou? Fóronseme máis da metade dos elfos que me dixeron que se vou traballar cos reis magos que elas sí que lles pagaban dar. En fin, queredes saber cal é a miña historia? Sí! Agora vos contan os elfos que me quedan. A lenda que conocemos hoxe procede dunha persoa real chamada San Nicolás, do cal sabemos que viveu no Alto antes de Cristo. Segundo conta a lenda, cando era neno chegou a ser bispo. Era moi boa irmán. Con frecuencia saía pola noite de repartir agasallos a máis desfavorecidos do povo. Despois da súa morte, a súa fama estendeuse por todo o resto de Europa. Durante a Idade Media, San Nicolás chegou a ser o patrón dos estudantes. Moitos estudantes celebran o seu santo día 6 de decembro, día no que finou. Elexían un alumno, vestíano con roupas de bispo e proseguir desfile por toda a cidade. Co paso do tempo, o desfile deixouse de celebrar, pero San Nicolás quedou como un favorito dos nenos. A creenza de que entra pola chimenea vén dunha lenda escandinava, que dicía que unha deusa aparecía pola chimenea e traía vos sortes de casa. Papá Noel gada nun trineo tirado todo por reno. Hai unha lenda que di: No mando de renos naceu un fociño moi grande e vermello, que non era aceptado por os demais e tivo que marchar do bote. Ao ver isto, Papá Noel é bueno para a súa terra. E dende ese día, ese reno axuda a levar a zorra a Papá Noel as noites de Nadal, pois o fociño ao poñerse vermello alumea o camiño como se fose de día. Bueno, amiguinhos, gustamos a miña historia? Sí! Pois agora sede moi vos para que Papá Noel vaya ás vosas casas cargado de agasallos. Ah, e sacade boas notas, que iso tamén conta.